Pois abrimos xa este espazo de entrevista outra vez, porque nada, que estábamos aquí charlando antes de poñernos en antena en directo con Manuel Chan, que é o responsable local do Bloque Nacionalista Galego do Carballiño, e xa candidato proclamado por esta formación ás próximas eleccións municipais. Moi bo día. Bos días, Carmen. Pois mira, que estábamos aquí falando porque coincidiu que chegaba Chan xusto no momento que estábamos despedindo a entrevista con Patricia Torres, alcaldesa de Boborás. E bueno, que algo sabe de lumes forestais aquí Manuel Chan, e non sei se estaba escoitando esta conversa e bueno, que creo que tamén estuveches na extinción. Estuve onte, pero estuve un pouquiño tempo porque non saliu outro lume en avión, tamén por un lóstrego, xa me funda ali, sí. Estuve onte un pouco ali. Pero empeza forte este mes de xuño, non? Bueno, a ver, treboadas e lumes por por as treboadas, por lóstregos, houve sempre. Sí. O que pasa que o que falamos fai un ano, no mes de agosto, me parece que fora. Sí. Non aprendemos nada. Entón o monte está abandonado. Entón cada vez é peor. Os incendios son máis grandes, máis complicados de apagar, a carga de combustible é bestial. O que era un lóstrego en tempos que podía, arder unha hectárea, hoxe leva 300. No mes de xuño. Claro, por eso digo. Xuño. O peor inda... Este lume, ca miña experiencia, no mes de xullo, agosto, arde... Isto non se sabe o que podía provocar, porque é no corazón de Concello de Boborás, Piñeirales, zonas con pendiente, abriríase Poirixo, abriríase Pabeariz, sería un volcán que, sí, iba a poñer en perigo poboación e, iba a ser unha cousa moi complicada. Tuvemos sorte no mes que foi. E que claro, o que nos preguntamos moitas veces é que se pode facer, porque claro, zona de difícil acceso, decía a alcaldesa, e que claro, que é unha zona enladeira, que hai moito monte, moito árbore, pero isto xa se sabe que é así. Non sei se a nivel de políticas forestais habría que planificar, sentarse xa a planificar o monte de outra maneira. Xusto, compre tomarse en serio o problema que temos. Compre unha ordenación forestal. Compre que os alcaldes e alcaldesas cumplan cas súas funcións. Non valen desculpas. Hai leyes que hai que cumplir. Non podemos cargar nos veciños as culpas. Unha persona que ostenta un cargo político ten unha responsabilidade. Está claro que facer limpar infraestructuras dentro dos montes non son tan bonitas as fotos como poñerlle un tellado a uns columpios. Pero hai que tomarlo en serio. Hoxe vemos como se pasan o balón entre os concellos que non teñen capacidade, a Xunta que tampouco dá atendido a todo. Neste caso gobernan os mesmos, tanto en Compostela, cunha maioría absoluta aplastante do Partido Popular, como no caso do Concello de Boborás, como non se poñen de acordo. Fan falta cartos, hai que pedilos. Todos os concellos, pola nova lei de montes, teñen que ter un plan de prevención de incendios forestais, que hai que facer infraestructuras viarias, telas limpas, hasta charlas de formación á veciñanza de como teñen que ter as casas preparadas para, en caso de verse haxe un incendio forestal, pois non chegar o momento de ter que mandar WhatsApp dicindo que reguen con mangueiras as súas portas. Entón, hai que tomalo en serio, e compren políticas e políticos valentes. Porque aquí todo se trata de non molestar para seguir na cadeira, dixeno fai un ano. Pero trae estas consecuencias. Mes de xuño, non hai perdas nin de vivendas, nin vidas humanas. Mes de agosto, falaríamos de outra cousa. Entón, responsabilidade política. E neste caso non se lle pode botar a culpa a ninguén máis. O Concello de Boborás, por exemplo, leva gobernado pola mesma forza política desde que eu teño uso de razón. E a vez, a Xunta de Galiza deste leva 17 anos outra vez o Partido Popular. Unha diputación de Ourense con maquinaria tamén desde que eu teño uso de razón, tamén do Partido Popular. Entón, hai que a veces apandar e dicir,
erramos, estas políticas son as erradas, hai que cambiar, hai que poñer en valor o monte. E quizáis previr, non? Mais que reforzar a extinción, que tamén, pero a prevención. A prevención, eu aí sí que tamén collo o seu discurso, é complicada porque tamén é un gasto infrutuoso, non? Limpar e non produce nada. O que hai que poñer ordenación é poñer o terreno a producir. Se sabemos que hai un 30% do territorio galego, sobre todo nesta provincia de Ourense, que non ten dono, que ten que facer un concello, detectalo primeiro, non? Ten que facer estudios de propiedade e saber de quen son as parcelas. Que hai parcelas que non teñen dono, pois xa está. Faste ti cargo delas. Que hai montes comunales que xa non teñen xunta rectora, poder xestionar o propio concello. E despois, unha vez que tes ese terreno, ordenado e darlle valor. Ao mellor hai unhas parcelas que valen para zonas verdes, outras parcelas habrá que ordenalas e plantarlle castiñeiros ou carballos, sobre todo nas zonas perimetrales, os núcleos poblacionais, que sabemos que as carballeiras desbrozadas, que son fáciles de desbrozar porque debaixo non medra nada, entre sacadas e podadas, son un cortalume natural. Hai que ordenar o territorio e tomalo en serio, porque estamos ano tras ano hasta que veña unha desgracia grande. Sabemos en Portugal os mortos que ten habido polos incendios forestais, en Australia, vémolo na tele, en Canadá, pois nós temos que tomalo en serio, porque en calquera momento o que pasa de ser, bueno, dímolo parado, vai a pasar a unha desgracia humana e despois a ver que pasa. Bueno, pois agardamos que non sexa así, pero claro, é un risco que ademais sempre nesta época do ano volve a estar sobre nós cando chegan as temperaturas altas. Bueno, en realidade Manuel Chan non estaba convidado hoxe para falar de lumes forestais, que tamén coincidiu polo tema da actualidade, senón para falar, en este caso, nomeadamente no Concello do Carballiño, de varias situacións que vindes denunciando dende o BNG. Unha delas, por exemplo, tamén ten moito que ver con esta época estival na que andamos, que é o Servizo de Conciliación do Concello do Carballiño. Pedideslle ao Concello que amplíe as prazas porque tendes constancia de que hai xente que non pudo pois ter praza neste servizo. Sí, temos constancia, primeiro por as demandas dos veciños e despois porque hai unhas listas publicadas que están nos tabuleiros de anuncios do Concello, servicios sociais e no edificio do Bo Día Familia. Vese ali, calquera persoa pode ver a simple vista que, por exemplo, no mes de xullo pois están cobertas 60 prazas e case hai unha lista de agarda de outros tantos. A segunda quincena de xuño non hai tantos de agarda nin a de setembro. Que queremos? Pois hai demanda e hai xente que cumple os requisitos que se habiliten as plazas suficientes. E tamén o mesmo, non caben disculpas. Non caben disculpas de falta de edificios, porque se hai unha previsión de que contas con tanto, hai edificios públicos como os colexios públicos que quedan baleiros no verán, que a través dunha petición ao Consello Escolar, que ninguén o vai a negar, podense eses edificios utilizar. E tampouco de cartos, porque vemos que continuamente, vos que seguides os plenos, estánse facendo modificacións de crédito, de partidas dun lado para outro, pois aquí tamén, só hai que facer unha adenda, unha ampliación ao contrato da empresa que xestiona o Bo Día Familia, é que amplíen o número de prazas, que compre, vontade política, iso é o que compre. Que pasa neste pobo? Pois xa non é últimamente, xa leva arrastrando moitos anos, que hai unha deixadez total hacia os servizos públicos. Eu que me criei aquí, que xoguei a balonmán aquí, xoguei nunha escola de balonmán do Carballiño, unha escola municipal de balonmán. O deporte foi casi, pasou todo a club, xa non existe o que desde o Concello escolas municipais, bueno, minto a de tenis, que hai un monitor que forma parte da plantilla do Concello. E a de fútbol, que tamén hai uns traballadores do Concello que son monitores, pero foi aí tamén dese xeito, pasado o arenteiro, nesas condicións que non se coñecen moi ben. Bueno, pois aquí tamén descargamos que da xente fora, que solución se lle dá? O que acuda á privada, o que implica un gasto, seguramente maior que sendo público, ou que tire de familias. Entón, que se converte este pobo? Un pobo que dificulta ás familias con nenos a vida. Que implica? Que poñemos tamén na nota. Un envellecemento da población. Familias con nenos, con cativos que están en edade de criar, optan por outros concellos que ofrecen servicios públicos de calidad para irse vivir. E todos coñecemos casos.
Todos coñecemos casos. Non, fume palí porque hai unha guardería gratis, tes de 0 a 3 anos, que tamén o pedimos. Que pasa? Que as familias de 0 a 3 anos non teñen que conciliar tamén. Con que fan con eses cativos, se xa non está a galiña azul? Pois o que pedimos é a ampliación de plazas e que se aposte dunha vez por aplicar dentro do Concello servicios públicos e de calidad. E non valen desculpas, só falla vontade política. Isto é unha petición que trasladastes ao Concello, entendo que non houve ainda resposta. Non, últimamente todo facemos a través de rexistro, pois xa sabedes que non temos bono no pleno, non se pode levar a pleno, pero como calquera veciño que detectamos un problema, pois poñémoslo en coñecemento, sempre van dirixidos á alcaldía, o alcalde en función hoxe. El, se o quere solucionar, porá un coñecemento do concelleiro ou concelleira que lle corresponde. Non, nunca hai resposta. Un silencio que non ten, porque parece tamén que o veciño aquí non ten dereito a nada, porque como o veciño solicitas algo mínimo, bueno, pues non vemos factible que isto, unha explicación, nada, nunca hai resposta. Sempre que enviamos unha nota, antes registramos unha solicitude, parecido ao texto da nota de prensa ou algo máis completa, con leis e tal, pero sempre se fai por rexistro. Tamén recentemente falabades de infraestructuras culturais. Bueno, ademais dos últimos plenos do Concello do Carballiño se falou tamén de infraestructuras culturais e deportivas. Falábamos aí un momentiño de deporte, pero pois eso, a biblioteca municipal do Carballiño, ademais moi usada en estes días, en esta época de exames, pedíades tamén, non, que fose máis alá desa APP que anunciaba o Concello para permitir ampliar o horario. Sí, claro, tachábamoslo de parche. Bueno, unha nota de prensa, unha foto e un anuncio, pero non soluciona o problema. O problema é, volvemos ao mesmo que co Día Familia ou co Divertiño, que a carencia de edificios públicos para dar un servicio público de calidade. A Biblioteca Municipal do Carballiño pasou de estar na planta baixa cando nós éramos cativos do edificio do Concello Vello a donde está. Non hubo ningún tipo de interese en ampliar aí, mercar unha parcela para facer unha casa da cultura nova, nin de crear algo novo, moderno, adaptado. Son parche sobre parche, novos muebles novos do IKEA. A que chegamos a facer unha expurga de libros? Non hai espacio, pois agasallamos libros e os que non se recolleron, que sabe onde acabaron, seguramente no punto limpo. Entón, que hai unha carencia grandísima de edificios públicos. Grupos de música locais que ensayan en Maside, porque lle cede o Concello de Maside un local. Bueno, xa non digamos o club de baloncesto tamén en Maside, o caso da biblioteca, que se queda pequena. E o peor é que se non recoñeces o problema non lle podes solución. Porque nos plenos parece que isto está todo perfecto. Sí, temos unha piscina dos anos 80 que foi algo reformada, pero o que hai, non hai unha instalación climatizada de disfrute de todo o ano, non hai unha pista de atletismo, non hai nada, pero todo está perfecto. Así non va a solucionar os problemas. Entón, nós, unha cousa, se paseas polo Carballiño, calquera de nós pode ver como os mozos, mozos adolescentes, 13 anos, 14 anos, non teñen que facer. Non hai unha casa da mocidade, non se reconoce o erro, non se lle pon. Se se merca un solar para facer supuestamente vivienda social, porque estaba moi ben de precio, puderonse xa modificar varias veces o PSOE para crear suelo dotacional, para crear infraestructuras, porque vemos que concellos avanzan, crean infraestructuras modernas e adaptadas aos tempos e a población que tes. Eu dame unha mágoa terrible ver como rapazas e rapaces se meten en portales, porque non teñen un sitio onde meterse. Que pasa? Que aqueles que nos gobernan non o ven. Non son pais. E despois din que todo está ben. Pero non está ben. Non está ben. Que a única alternativa para un rapaz ou unha moza de 13 anos ou un mozo de 13 anos entra nun bar. É a única alternativa que lle dá o Concello de Carballiño. E se queres facer deporte, pagar. Se teus pais non teñen capacidade económica, quedas excluído. Entón, esas son as políticas do Carballiño. Non só agora, co Partido Popular, son as que ven arrastrando o Partido Socialista, viñeron aprendidas de antes.
E agora que falamos de espazos, veuseme a cabeza tamén pois un espazo natural, en este caso que é o Parque Municipal do Carballiño. Bueno, xa están pensando na programación e na preparación de actividades para a Festa do Pulpo. Estás habilitando tamén ese espazo das Barcias, do que tamén tiña desde o BNG as vosas dúbidas. Bueno, con esta proximidade da Festa do Pulpo, como ve a situación do parque o BNG? Pois a situación do parque é que vai a peor. Xa tamén mandamos un escrito de aquela para que pararan a obra das Barcias. Temos unha denuncia na Confederación Hidrográfica metida, non solo, algunha asociación máis do Carballiño, porque para nada os traballos feitos ali se corresponden ao proxecto que estaba publicado na páxina de transparencia do Concello, onde viña un proxecto de drenaxe e saneamento das Barcias, e ali non se drenou nada. Allanouse, botouselle césped, mandáronse uns propiaños longuísimos que non te, así o longo, facendo unha ringleira, e a lagúa que é artificial, pero é natural casi, porque ben servida por unhas minas, dañouse totalmente, que a mellor non ten recuperación. O mesmo na insua da Lavandeira, na finca que tamén é pública, abrironse unhas pistas dun tamaño grandísimo, que iso é máis dunhas pistas forestais que non dun parque, non ten ningún sentido. Non hai ningún proxecto para o parque. O formigón que se botou onde está na avenida abaixo, pegado ao río, para que se vendeu como unha gran obra que se para as inundacións. Para evitar inundacións. O único que fixeron é recoller a auga chea de merda, como cho digo, así, que sale das arquetas que rebosan porque non dan, van a cuneta e vai directa ao río. Eso é a solución que se lle diu. E non digamos a obra, porque miras aquelo, eso non ten estética alguna, é unha obra civil hasta mal feita. Hasta mal feita. Ese é o proxecto. Vense a Festa do Polo. Non creo que haxa ningún tipo de medidas de protección para o parque. Xa abriron para os bares, me parece, sí. Para os bares. Nós vamos a pedir seguramente a principios do mes, unhas cuantas medidas para a protección. Unha delas vai ser que non se poda acceder ás zonas arboladas con vehículos. Fora das pistas que están para tal, que non se poda acceder. Outra é que se coloquen contedores para que os polveiros, os poucos que quedan, que tamén podemos falar da degeneración da Festa do Polvo, que está perdendo todo o sentido, podan botar os aceites, as augas que se producen, nuns contenedores herméticos que se recollan e non teñan que ir polos sumidoiros que están ali a que vayan ao río. Vamos a meter unhas varias medidas que vamos pedir que se fagan. Seguramente caia como todo. Nin resposta, nin se fai ninguén. Non hai proxecto para o parque. No ano 28 cumple 100 anos o parque do primeiro proxecto original. Era unha data para celebrar, era unha data para poñer en valor ese espazo. Entendo que non hai nada que celebrar ni que poñer en valor, porque está completamente en estado de abandono. Non hai un proxecto sobre ele, non hai un proxecto. Nós temos un proxecto, unha idea. Pasado verán, convidaremos a toda a veciñanza do Carballiño e presentaremoslle. Será un acto aberto e que veñan os veciños e que aporten as súas ideas. Que así a dinámica dun pobo vai pa diante. Hai que escoitar. Na población carballiñesa hai profesionais moi bons para dar orientación de que facer. Hai que escoitalos. E se hai organizacións políticas que tamén che ofrecen unha idea, collela. Os columpios parou monte un pai. Sei que avalean, xa montaron uns columpios reciclados que non se sabe de onde trouxeron, as lixeiras, as papeleiras están sen recoller, entón é abandono. Mira, o do divertidiño. Nós metemos eso, que se amplían as plazas e a vez o Partido Popular, porque pareceme que non había ninguén do Partido Socialista, anuncia un campus do Real Madrid de 3 días que non sabemos que non pagan, entendo que a Diputación, non? Será un negocio entre... Bueno, e os propios, claro, pagan unha parte da Diputación e outra os alumnos. Os alumnos, volvemos, aquí só ten algo o que paga, e o que non pode pagar... E son actividades que teñen un custo caro. Alto. Deixamos fora a escola de fútbol, como 400 euros me parece que tiñan que pagar que non é escola, xa é o club de fútbol arenteiro, 400 euros. Entón estamos volvendo unha vila sen ningún tipo de servicio que o único que vai facer é que a xente, o futuro, que é xente moza con crianzas, se escape a outros lados. O parque podía ser, bueno, xa é único,
pola súa superficie, pola súa antigüedade e por especies que hai aí dentro, pero podía ser máis único, ben, podía crear unha riqueza turística grandísima, un lecer para todos nós que vivimos. O que che teño dito moitas veces, tes a túa porta as adegas, un espacio especial, completamente abandonado, o río contaminado, que vamos ao da auga tamén, porque sube o recibo da auga, non polo consumo, senón porque non funcionan as depuradoras, polo traballo que levamos para depurar, sube moitísimo a depuración no recibo. Entón, eu vexo que, ao mellor son moi negativo, pero é un concello completamente abandonado. Xira todo alrededor dunha festa, porque agora xa non se fala de outra cousa, todo o ano da festa do pulpo, como se non houbera outras cousas. Pois mira que non ten Carballiño potencial, que a min internamente podenme dicir que gobernan a nosa organización política, Allariz, digo, se teñen os de Allariz, Carballiño, alucinas. Porque Carballiño ten un potencial grandísimo, Allariz é unha costa, unha pendente que este ali, é un sitio bastante incómodo. Isto é un sitio amplio, dous ríos, un por un lado, outro por un lado, un parque, unhas zonas moi ben comunicado. Ten un potencial grandísimo, que pasa que ten non sei, non vou personalizar unhas políticas moi malas, moi malas. Bueno, pois a medida que se acerca a festa do pulpo falaremos logo tamén de como se plantea esa festa, que ahora nos quedamos xa sen tempo. Bueno, xa para rematar tamén queríalle preguntar a Manuel Chan, pois por tema máis estrictamente político, non hai ningún tipo de conversa con Sofía García que teña que ver con esa renuncia de acta que lle pedía o BNG? Non, no seu momento, non nós directamente, foi a organización por arriba, o que lle corresponde, que non se comunicou con ela, non houve ningún tipo de achegamento. Entendemos que a lei permite, lógicamente, a unha persona podese quedar con acta, non entendemos, desde o noso punto de vista, non nos parece ético, pero bueno, nós vamos seguir loitando polo Carballiño, non teremos voz no pleno, pero temoslo na sociedade carballiñesa, porque vivimos aquí, andamos no día a día por aí, estamos aquí ora falando. E tamén quería aproveitar un momentiño que, como sei que funcionan a veces as denuncias aquí, que parece que o goberno só está atento a quen chama, que non chama, entón o medio rural, a Concellería de Medio Rural, parece que traballa de xeito selectivo. Entón, limpan en Mesego, por exemplo, a baixada do Corval, como só hai unha casa, notase que ao mellor tampouco lle botan, ao mellor tal, pois queda sen limpar. Entón que non fagan ese tipo de selección. Todos somos veciños, se hai unha casa que ten que ter o mesmo dereito a ter a súa rúa limpa como que vivan 100 familias. O mesmo caso en Mouriz, que unha familia que escolleu Carballiño vindo de outro concello para vivir fixo unha casa. Levan carentes dunha farola 7 meses, bueno, xa lle montaron unha vella, caeu, non sabemos por que caeu, levan pediurono por escrito, por registro, siguen sin unha luz. Tuveron que mercar ao final un foco destos cunha placa solar para poder ter luz. Entón, sí que non se faga ese tipo de selección. Todos os veciños son iguais. Polo menos para o BNG, voten a quen voten. Bueno, pois aí deixamos o recado, porque sí que é certo, que moitas veces cando trasladamos queixas da cidadanía, en este caso, pois como cidadán tamén, pois suelen ter bastante eco, así que agardamos que así sexa. Bueno. Gracias a Manuel Chan por acompañarnos hoxe. Vale, nada, gracias a vos por convidarme.